Conferencia, como podades ver, do día, vichedes que as tres tiveron un peso moi relacionado co audiovisual, coa documentación, coa recollida destas tradicións, teríamos que dedicar un tempo a analizar moitas das cousas que comentaron no Entroido da Serra Darga, porque hai moitas similitudes, incluso moitas cousas interesantes para entender o que acontece no Entroido galego, pero bueno, vámoslo deixar para outra ocasión. Quero dar paso agora a Roberto da Torre. É un fotógrafo independiente de Vigo, é un fotógrafo especializado na etnografía, na documentación dos rituais, dos procesos, sobre todo dos temas que teñen que ver coas tradicións e os aspectos antropolóxicos non só do noso país, sino de todo o noroeste. Feito, hoxe ven a expoñernos o seu traballo de mascaradas da invernía da Península Ibérica, porque xa comentamos moitas veces que o Entroido forma parte dese fenómeno, non, do ciclo da invernía e de todas estas mascaradas que xa dende o Nadal empezan a salir en todo o noroeste peninsular, neste caso, que é o que el documentou, pero tamén en toda Europa. Ten colaborado en diferentes publicacións culturais de ámbito local e nacional, foi fundador e presidente da Asociación Fotográfica de Galicia, é colaborador permanente do Museo Etnográfico ISTE de Vigo, foi finalista e seleccionado en moitos premios e festivais nacionais e internacionais de fotografía, entre eles, por exemplo, finalista do 21 Certame Fotográfico Internacional Caminos de Hierro, 2009, ou finalista no concurso Fotorrapa de Sabucedo, no ano 2009 tamén, foi primeiro premio do Certame Fotográfico Mulleres do Concello de Cangas no 2009, segundo premio Certame Fotográfico tamén das líneas do ferrocarril Zamora, Ourense, Santiago, A Coruña, como tiveras que ir detrás do tren fotografiando, levábalo crudo no 2010, e bueno, finalista en moitos máis certames fotográficos que non vamos agora a extendernos para deixarlle o máximo tempo posible a él para que expoña o seu traballo. Así que, xa, sin máis demora, damoslle a benvida e agradecerlle a súa colaboración en que estexe con nós para mostrarnos este mundo fantástico e maravilloso das máscaras dos rituais de inverno no noroeste da Península Ibérica. Gracias, Roberto. Baixa, por favor, un pouco a luz. Un pouquiño, sí. Bueno, eu antes de nada quería agradecer a Saga, a Rafa, especialmente a oportunidade que me deu para partillar con vos este traballo, que é un traballo de os últimos 10-12 anos que estou facendo, non específico, sobre máscaras e rituais, pero sí que é unha parte do meu traballo a nivel documental de rituais. Hoxe quería, pois, como me comentou Rafa un pouco, amosarvos os rituais e as cousas que se fan máis aló do Entroido, enmascarados, porque non todo enmascarado é Entroido, tamén se pode dicir que non todo Entroido é enmascarado, pero bueno, sí que gostaría de puntualizar eso porque moitos dos rituais que vos traio hoxe non teñen tampouco unha figura enmascarada, o sea, cunha máscara. Teñen unha personaxe que sai, fai un ritual. Tamén gustaríame, agora que marcharon os compañeiros portugueses, remarcar algo que teño falado con Rafa, que no ámbito cultural non hai fronteiras entre o norte de Portugal, un pouco entre algo de Castela e Galicia e tal, hai tantas similitudes culturais e rituais que podemos dicir que non existe unha fronteira entre nós. Non vou falar moito máis porque gústame que falen as fotos, non sei moi de discursos. Traigos un pouco unha presentación, un pouco unha introducción, unha contextualización do que fago neste caso das mascaradas de invernía. Entón podemos falar un pouco dun contexto temporal. As máscaras teñen orixe probablemente prerromana. Evidentemente non
non hai certeza de todo isto que estamos comentando agora, pero bueno, sí que parece que están vencelladas pois o culto ao sol durante o solsticio de inverno. O inverno, pois, antiguamente na idade, hai muitísimos anos, era un período pois moi duro, era difícil, había que ter colleitas abondo para pasar inverno, senón a xente, pois, basicamente morría de fame durante o inverno, non era ninguna broma. Entón, é interesante, cabe pensar que o home faría todo o posible para que o inverno acabase cedo, bueno, todo isto tamén é algo que aparece no entroido, pero sí que no ciclo que está moi relacionado co solsticio saía unha serie de mascarados en toda Europa, bueno, supoño que outras partes do mundo tamén, pois para ritualizar un pouco e crear esa necesidade de que pase rápido o inverno, de as cousas malas e tal. Entón, eso que queres comentar, que chegado o solsticio de inverno, os días comezan a crecer, aumentan as horas de luz, os rituais de mascaramento buscan dois obxectivos: purificar as aldeas, eliminando os males, e promover a fertilidade dos campos, do gado e dos homes. Entón aparecen os rituais, esa necesidade de eliminar eses males e promover esa fertilidade, aparecen os rituais. Esta ritualidade logo foi adoptada polos romanos, isto pode ser tamén moi discutible. Asume, os romanos o que lle fan é proporcionarlle un corpo religioso e litúrxico, e os integra en festas como as lupercales, calendas e saturnales, tal. Bueno, un pouco isto, na península mantéñense tradicións e máscaras por toda Europa, non se pode asegurar a certeza e a orixen de todas elas, existiu evidentemente en cada sitio unha evolución da máscara, non en todos os sitios antigos e dende a orixe, evidentemente foron evolucionando tanto en materiais como o propio ritual tamén evolucionou. O que poño aquí, unha forte influencia do cristianismo e circunstancias sociais históricas de cada pobo, pero teñen un punto en común. Este punto en común nos rituais son as únicas claves que eu podo utilizar nos diferentes sitios os que vou durante estes anos para así que ter algunha conclusión, porque hai cousas que son comuns en lugares moi dispares, que se repiten. Agora ides ver un pouco nas fotos que vos traio, entendedes un pouco mellor todo isto. Aquí vos falo un pouco dos puntos en común, que son pois as datas nas que se celebra, en torno ao solsticio de inverno, en que algunhas datas foron movidas no calendario, hai cousas que se fan mascaradas que por non sei que son os motivos, poño que a religión aí ten algo que ver, vencellounos a un santo ou algún tipo de festa vencellada a un culto cristiano, entón moveuse a data, pero a maioría deles sí que están englobadas nun contexto temporal que é o solsticio moi determinado. O uso tanto de máscaras como de pintarse a cara é moi común, como sucede no entroido. As máscaras non serven somente para ocultar a personalidade dos enmascarados, senón encarna a representación dunha entidade definida, é dicir, o que se pon esa máscara non se está disfrazando, non é un disfraz, é un traxe, é unha entidade, ten unha identidade, ou é unha identidade ou un demo. As cores que predominan, como ides ver agora nas fotografías, son os negros e o vermello tamén, que presenta un pouco o símbolo do mal, o cristianismo, todas estas cosas tamén son evidentemente discutibles. Tallas de madeira, elementos naturais que forman moitas máscaras, e o detalle vos comentaba antes que ás veces as máscaras como tal, a máscara perdeuse, pero a personaxe sigue existindo. O sonido das chocas ou das campás, simbólicamente o ruido foi considerado purificador, isto vimos tamén agora aquí como eles iban, que era un folión todo arreglo o que estaban sacando os compañeros. Os instrumentos fustigadores, como levan moitas máscaras do entroido tamén, se atreven a fertilidade, caxatos, as vexigas de porco. A solicitude de bonificación, que isto é o peditorio, que é un ritual de ir pola aldea as persoas enmascaradas que van pedindo ou interactuando coa xente, pois as maioría das que teño estado, pois pode caer algún carto tal pouco, pero a maioría son ovos, cebolas, e logo con todo isto que se recolle, pois fais unha gran comilona entre toda a aldea e tal. Isto é un peditorio, isto tamén está vencellado aos reixes, que teño algún traballo aquí, e tamén está moi ligado a isto de pedir reixes de 6 de xaneiro.
O trastorno, o ruído, en contraste coa escuridade e o silencio de inverno, intentando provocar o cambio de ciclo, esa forma de facer ese ruído e tal. Rituais que simbolizan a fertilidade, como a simulación dos partos ou os teatrillos, que isto tamén repítese en moitos sitios, que sempre hai unha muller que leva como un bebé, un home disfrazado de muller que leva un bebé, un boneco, unha lardeira, tamén pode ser considerado algo deste tipo, e pode representar unha fertilidade. Algúnas das máscaras interactúan coa xente, a maior parte das veces para bromear e facer trasnadas, trolear e tal, pero siguen sendo seres sobrenaturais que trascenden un pouco do noso mundo. Isto tamén o fan, por exemplo, os felos e Maceda. Aí sí que hai máscaras que non se lles pode tocar, están consideradas pois unhas deidades que non se pode interactuar con elas, non se pode nin falar. E outras que sí que teñen pois máis ese carácter de troula, de pasalo ben e tal. O que decía o compañero de Serra Darlle que logo ao final do día pois é cando se descubre quen é cada un e volvemos a representación de diferentes personaxes se repiten como as vellas, que pode ser tamén unha caracterización dunha moura. Sedes todopoderosos, os cegos, as galáns, as galanas, os guapos, os bonitos, eso repítese en toda a comarca que eu traballo. Logo, pois nada, que as máscaras varían segundo o uso de materiais. O mundo pastoral crea máscaras demoníacas e o mundo agrario opta por formas zoomorfas. O protagonista é unha máscara animal como de osos, lobos, vacas, touros. E xa vamos a pasar un pouco pois, o tema das fotografías e vamos comentando. E vamos vendo un pouco como todo isto toma forma cando en lugares que están pois moi afastados entre sí, que non teñen por que non teñen contacto, pois sí que notase que a orixe da tradición é a mesma, porque teñen cousas en común. Non sei que rompín aquí. Vai dando no cursor unha vez que se abre. Está abrindo. Estos son enmascarados de Portugal. Comezamos un pouco cos veciños que marcharon agora. Vese ben a foto que encontraste ou baixamos un pouco, se queredes a luz. Apaga esas luces, dali. Vale. Bueno, esta é unha máscara Estos son os caretos de Portugal, chámanse así, porque van pois enmascarados e tal, levan as chocas, hai elementos en común que se repiten no entroido. Algúnas son pois máis demoníacas e tal. Tallas de madeira. Este é un home que está facendo un peditorio. Acompañan os caretos, son os personaxes, ás veces chamanse, voulle para atrás, son os reixes e van pedindo polas casas. Neste caso deronlle unha bola de pan. E tamén teñen certa ritualidade. Este outro careto que leva unha caxata, como vedes, unha careta de chapa, tamén de Portugal. Ás veces as máscaras son de lata ou son de madeira. Levan, como vedes, unha mazá. Neste caso a xente valle metendo moedas na mazá, van pedindo polas casas. Este é unha figura que se chama o vello chocalleiro de Vale de Porco, que representa claramente, na miña interpretación, un demo. Este sale o día 25 de decembro pola mañá, o día de Nadal. Solo sale ese día. Isto podemos interpretar, son os caretos, están troleando aquí unha rapaza pintándolle. Como podes ver, vou para atrás, pásase solas, non, Rafa? Sí, vai pasando eso. Un pouco interactúan coa xente, vacilan, claro, ela non sabe quen son, estanlle poña a cara bonita. Esta é unha máscara que se chama o vello chocalleiro de Benposta. Esta é unha máscara que non interactúa con ninguén, ten que ir acompañado porque non ve, a máscara non lle permite ver, leva un guía. Esta é unha máscara ritual moi importante en Portugal, das máis importantes. Isto é Santa Lucía, isto é ainda antes que do ciclo de entroido de Invernía. Isto é o vello de Galdrapa. Esta é a mesma, o chocalleiro de Benposta. Aquí xa é isto xa é máis posado, xa é, pois xa é que a señora e tal, pero non interactúa. Estos son os vellos de Brusó. A ver se podo parar esta foto. Aquí xa empezamos a ver pois diferentes personaxes, pero vou a pasar. Para que pare a foto.
botón dereito. Sí? Grazas. Óscar. Non hai nada como ter xente estudiada. Tanta tecnoloxía. Ia traer o proyector de diapositivas, pero... A ver. Está cargando, está pensando. Vale, para atrás. La pausa para... Vale, fantástico. Pois bueno, aquí se empezamos a ver un pouco pois personaxes que xa se van marcando. Hai un home que é un general, hai unha abella, esta é a que vai simular un parto, unha embarazada, e logo hai algún bonito, e xa se empezan a marcar diferentes personaxes. E todo isto repítese en todo o noroeste, tanto en Zamora como en Asturias, en León, e aquí en Galicia tamén temos. Para quitar pausa. Aí está. Este é o chocalleiro de Constantín, que tamén fai peditorio. Constantín é na zona preto de Zamora. Aquí volvemos a ter elementos como vexigas e bonitos. Es que hai moitísimas cousas que seguro que vos sonan do noso entroido. É moi interesante. Os sombreros engalanados, os panos. Estos son outros caretos isto é rebordelo, que levan pues, unhas caretas feitas con coiro e tal, levan os cencerros, as chocas para fazer ruido. Isto é o día 6 de xaneiro. Este é o San Pedro de Silva tamén, que vai o vello e a galdrapa. Este é o vello. E a galdrapa é unha feminidade tamén que simula un parto. Isto está mascarada. Outro careto, este en Grixó de Parada, en Braganza. Estos son os caretos de Basal. Levan as caretas de chapa tamén. Toda a ritualidade destos caretos é ir por as aldeas, van ás veces nun carro, como van estos, e van de casa en casa, pois pedindo, bebendo, pasando ben, quitanlle o pote do lume, cambianlle os burros das cortes. Que pasa? Que últimamente o que está sucedendo, o que está acontecendo é que como estamos, bueno, evidentemente os fotógrafos e xente que vai ver este ritual, eles actúan, eles fan unha sobreactuación. O sea, o normal dos caretos era que eles fixeran algo de troula, pero digamos que están un pouco sobreactuando. Isto supoño que é un pouco normal. Como hai unha cámara, eles fan o parvo demais. Pero bueno, sí que é divertido. Este é o farándulo de Top, que é unha aldeña de Mogadouro, que eu creo que representa a morte. Non leva careta, leva a cara pintada, e vai pedindo chourizos, que os colle con este pau, e vai de casa en casa e pide chourizos. A súa función é protexer a un home que vai vestido de muller, que lle chaman a vella, e que ninguén pode tocar a vella, el vai protexendo. O importante tamén destas máscaras, que se está facendo tamén aquí en Galicia, ás veces é que non é casi tan importante o ritual, o facer da máscara, como a propia máscara. De nada sirve que salga unha máscara que de un paseo se non fai o que ten que facer, o seu ritual. En Portugal sí que se conserva moi ben esta ritualidade. Este é un careto tamén que vai... Este sale en Reixes o día 6, e vai polas casas, e leva un coro de homes que van cantando Reixes, é moi bonito, en Rebordaíños chamase. Tamén leva unha mazá para pedir. Estos son os vellos de antes, de Brusó. Non sei se aprecia moi ben, pero aí a muller leva un moneco. E logo fan un teatrillo e simulan un parto. O can non é parte do show, o can está aí. Esta é outra abella, que tamén leva, como vedes, un pau con chourizos que vai pedindo por aí. Leva este colar de castañas, ten un nome... Zoncho. Zoncho. Aquí na boa zona son cocidas zonchos. Este é o carocho, e esta é a abella. Isto en Vilachá de Braciosa, que xa houve unha foto antes, o rapaz leva a cara pintada. Isto sí que
interactúan coa xente e tal, son... Non son malos, non lle pegan a ninguén, agora mesmo non lle pegan a ninguén. O que sí que fan é que leva unha cruz aquí, non sei se aprecia, que está como feita de corcho, e o que vai facendo é tiznando a xente así un poquinho e tal, é gracioso. Este é o vello chocallero tamén, de Vale de Porco. Con este tive un ano unha movida, porque cheguei ali un día 25 de decembro, que sempre son unhas datas complicadas para sair da casa e marchar, a noite boa, cenar e marchar, para estar ali no Mogadouro. E cheguei ali ás 9 da mañá, que era cando tiñan que salir, e me dixeron que non salían porque ian salir nun desfile 3 días despois nunha cidade que non ten sentido, un mosqueo. Claro, aparecer ali, que non saímos nun desfile. Un desfile que o propio que salgades na aldea que fagades o vosso ritual. De feito, eu, como fotógrafo, para min é moi importante facer as fotos, documentar a máscara o día propio que ten que sair a máscara. Para min de nada serve que este home, inda que sea en Vale de Porco, saia o 5 de agosto. Pode facer aí que poña o traxe e tal. Porque para min, como fotógrafo, tamén a ritualidade e o día, a data, é parte tamén da historia que quero contar. Senón, isto é unha matanza do porco, que coincido que andaban por ali os caretos e puxenos ali a... Claro, como está o fotógrafo, fai unha foto aquí co porco e tal, non. O porco non lle gustou moito a historia, pero bueno. Aquí un pouco, aquí podía ser perfectamente un felo de Maceda ou unha figura do entroido que está interactuando e troleando coa xente. Este é un careto. Estos son tamén os caretos que entran nas casas e... Sempre hai escenas interesantes. Aquí van os caretos nun carro, levan un reixes aquí. Este é o día 26 de decembro, o día de San Esteban. E fan unha comida, a comida dos mozos, do día que se chama a mesa de San Esteban. Entón fan unha ritualidade, unha comida que teñen que partir a tarta a un rei, teñen que repartir a xente. Non é nada casual, é todo moi argallado, está moi ben. E os caretos que van por aí troleando e tal, e logo fan unha festa. Van nun carro. Este outro careto de por ali. Os nomes das máscaras en Portugal a maioría son caretos, chamanlle así, caretos. Hai filipeiros, hai outros nomes, pero bueno, esos da zona de Mogadouro que vos ensinei antes que teñen nomes, pero en xeral son caretos, chamanlle caretos. Isto é un rebordelo que combina un pouco o día de Reixes, que levan estas varas aquí engalanadas, e levan unhas coroas, son unhas ofrendas que lle fan por Reixes, e logo están os caretos, que acompañan un pouco o acto litúrxico. Aí hai unha mezcla interesante de... Aquí sonriron os dous, o Xabarín está sonrindo tamén, o colega. Os caretos son rapaces pequenos, que isto é moi importante, ver xente nova que está sacando, que está seguindo as tradicións, é moi interesante. Son os reixes que fan o petitorio polas casas, eles entran primeiro, falan coa xente, danlle así sempre de tapadillo, un pouco de tabú de ceuriños, 20 e tal, ou unhas laranxas, uns ovos ou unhas cebolas. E logo entran os caretos cando trolean. Esta é a clásica careta tradicional cun sillín de bicicleta, que é moi curiosa. Ten unha manta, non sei que leva aí o tipo. Seguimos con caretos, estos levan a careta de madeira tallada. Bailan coa xente, eles, a ver, realmente sí que saben quen son, pero bueno, porque non son aldeas que teñen pouca xente, pero moitas veces non se coñecen e poden facer trasnadas. Aquí volvemos os vellos de Brusó, aí tedes a muller coa moneca, os bonitos, en general. Cada un representa, depende das teorías, representa un ciclo do home, unha muller, un home vello, un home novo, hai varias cousas. Este é o farándulo de To, que vai por aí coa xetiña tamén. E este é un careto de Grixo do Pará. Vale, saltamos a Zamora. En Zamora hai tamén diferentes mascaradas, están todas moi estudiadas, moi documentadas, un pouco a orixe, cambia un pouco
a forma de comunicar con cas de Portugal e outras zonas, pero sí que teñen unha tradición moi antigua. Este é o Pajarico de Villarino tras la Sierra. É a única referencia das poucas que atopei nestas cousas que fala Frazer na Rama Dorada. Fala de que colgaban un paxaro dunha rama primeiro cazado pola mañá, o paxaro rei. Pois isto fan aquí. Que pasa? Que agora co tema dos proteccións dos animais e tal, pois non matan o paxaro e poñen unha lata ou unha bolsa de plástico. Esta é a filandorra en Ferreras de Arriba. Levan, pois, como vedes, a cara pintada, hai un demo, unha bonita, unha madama, hai unha serie de personaxes. Volvemos outra vez á recreación de diferentes personaxes. A filandorra esta vai botando cinza e tal. Este é un demo. Este é o zangarrón de Montamarta. Saen dous, un é co careta vermella, a outra é negra. O día 6 de xaneiro sae vermella e o día 1 de xaneiro, o 25 de decembro creo que é a negra. Vou volar esta porque poñerlle este traxe, isto cosenllo enteiro, o sea, é cosido o mesmo día. Empezan ás 5 da mañá a coserllo e acaba igual ás 10 ou así. E sale o tío que sale xa farto de estar ali metido a coserllo. Pero para eles, que este rapaz sexa zangarrón é unha honra increíble. Eles emocionanse, levan toda a vida esperando para ser. Igual aí, non pode ser ninguén que non sexa de Montamarta, ten que ser unha persoa nova tamén están moi marcados todos os mozos, os quintos. Esta é unha talanqueira de Vigo de Sanabria, que é un touro, unha representación dun animal. Isto é en Zamora, vedes a vella outra vez, a figura da vella cun boneco, que é un bebello, os carteiros e tal. Isto é en Sarracín da Lista. Isto tamén é Vigo de Sanabria, isto chámanse os bisparros. Levan estas capuchas, e levan estas engalanadas aquí en cintas de cores e tal. Aquí está facendo un teatrillo, están vendo todos para o campanario, está ali facendo un tal. Está moi ben. Isto é na Vejera, hai un demo, hai unha señora outra vez por aquí, un cego que tamén é unha persoa que se repite moito. Estas son filandorras ou farrapados que poderían ser perfectamente os nosos peliqueiros de Santiago de Arriba, son xente con harapos que van troleando por aí. Este é un dos personaxes que acompañan o Pajarico. Aquí tedes unha filandeira, que tamén unha persoa pode ser unha referencia tamén a unha deidade bella. Isto tamén en Vigo de Sanabria, estas son as talanqueiras e estos son os bisparros. Isto é un demo que lle meteron, non se aprecia, pero levan as luces aquí nos ollos, que moi ancestral non é, pero bueno, sempre dá xogo. Este é o caballico que acompaña o Pajarico e vai dando un pau, leva aquí como unha especie de cabalo, vai montado e leva esta cola que é un trapo que o molla pois con barro ou con merda ou auga, que vai dando a xente. Este atiza bastante porque a xente que non é de fora, sobre todo os fotógrafos, gusta lle dá un giro así e pega un inteme dá bastante. Esta é a filandorra, vai pintada de negro. E isto é Sarracín da Liste, os diablos. Fan unha cousa que eu pensei que era algo ancestral e que tiña un fundamento, un ano mo desmentiron, que non, os diablos non cruzan el puente porque son demonios e non pueden utilizar nada que haya construido el hombre, entonces tienen que cruzar el río. Hostia, interesante. É un invento absoluto. Un ano fixeron, quedou chula a foto e o repite todos os anos. Non ten fundamento ningún. Pero bueno, a historia gustaba máis a outra. Isto é en San Martín de Castañeda, en Sanabria. Este ano quedei instalado na neve, un día 6 de xaneiro. Parece unha máscara de Perú ou de Sudamérica. Isto tamén é na Vejera. Hai teatrillos, aquí acaban de facer un teatrillo, pois ridiculización, ai Dios mío, ridiculización do cristiano, un burro.
Aquí tedes as talanqueiras en San Martín de Castañeda, en Sanabria. Este ano non nevou, outros sí. Non van por aí, os puxen eu aí na pedra, é un pouco de trampa. Este Zangarrón de Montamarda, que sabemos antes. Este é un ritual de lume que fan cando acaba a bisparra ali en San Martín de Castañeda, que fan un círculo de lume con palla, prendenlle lume e bailan as talanqueiras no medio. Tampouco sei se... Este é un sidro de Valdesoto, en Asturias, que levan ese pau e van saltando. Estos son máis coñecidos de Asturias. Isto en San Xoán de Vilapañada, que tamén, como vedes, levan cintas de cores, hai unha representación aquí, isto é unha abella, isto é un guapo, estos fan unha danza moi chula. É un peditorio, van de casa por casa, van pedindo, van comendo e bebendo. Como vedes, levan tamén as chocas e tal. Estos son os reixes do Valledor, que tamén, como vedes, hai uns bonitos, hai un general. Isto é igual que o de Portugal, que vos ensinei antes, que en Mogadouro está a centos de kilómetros, e a ritualidade é moi similar, é moi parecida, como podedes ver. Entón eu utilizo estas pontes para intentar tecer algo que lle dé sentido a todo isto, porque como non hai certeza, se cadre é máis interesante. Estendemos tamén por Asturias. Estou lle dando, Este outro mascarado que sale na Valledor tamén. Esta é unha abella. Hai unha filandeira, hai un que lle chaman o valenciano, que é un tipo un guapo. Isto é un choqueiro, creo que lle chaman a este, choqueiro. Non leva unha vasoira barrendo? Si, hai un barredor tamén, unha barredoira. De feito, creo que era esa da careta blanca que estaba antes. Neste do Valledor hai moitísimas personaxes. Un oso, que non pode faltar, é o domador. A figura do oso, como sabedes, é moi importante no mascaramento. Isto sigue sendo para Asturias. Van polas aldeas nun tractor, porque antiguamente cada vila, cada aldeiña pois tiña un pouco a súa tal, pero ahora como queda pouca xente, xúntanse de varias aldeas e van pois nun autobús ou nun tractor facendo unhas visitas para que a xente siga vendo. Aquí temos un pouco de toda outra das personaxes. Esta é unha filandeira que anda aí. Esta muller que ven aquí, que creo que hai outra foto máis adiante, é a que vai simular un parto. Tamén leva un boneco, un bebé. Todos esos teatrillos repítense nestas mascaredas. A ver, non queres? Ahora. Isto tamén é San Xoán de Vilapañada. Isto faise tamén por reixes. Feito do 6 de xaneiro. Ás veces trocan a data para o fin de semana máis cercano. Aquí va con eles no tractor, que non sei como non morrimos todos ali aquela tarde, porque non hai onde, non sei se monchatedes nun tractor así, sen lugares para agarrarse. A verdade é que eles iban anestesiados, non tiñan medo. Aí está a barredoira. Isto é un pouco de cousas que teño topado por León. Este é un guirrio, Santa Olaja de Eslonza, unha aldeiña que topei ali perdido. É claramente un chamán de antigüedade, co seu pau máxico. Este é un campaneiro de la Cuesta. Esta é a Serra de la Cabrera. É unha zona que estou traballando moito últimamente, que está me dando moi bo resultado, porque están recuperando moitas cousas. Este rapaz que vai aquí vestido é un rapaz que está recuperando todas estas mascaradas e tal, tío. Interesante. Esta é unha abella tamén. Ás veces as máscaras non teñen por que ser cousas, pois mira, o mesmo trapo como traían os de Serra da Arlla, pois un tapete. Este é un campaneiro. É curioso porque estas
estas telas que levan aquí, se foran de carneiro ou de ovella así, serían carísimas. O que fan é comprar unha alfombra do Ikea do baño que costa 19 euros, que é sintética pero que dá o pego. Teño visto moita alfombra de Ikea por aí. Isto non vou dicir por aí, vale? Isto queda. Estos son os chamáns absolutos, son... É cortiza ou que? É cortiza, sí. De cintas de cores. Isto é tamén na Serra da Cabrera, nunha aldea que se chama... Non me lembro xa do nome da aldea esta. Logo que digo. Esta tamén é unha cuesta, na Cabrera. Esta é unha birria que sae, como leva unha careta feita de rafia e os pelos. Esta sae acompaña os danzantes, están por aquí detrás. Pero esta sae no Corpus. Foi unha mascarada que foi movida a data. Esta no Corpus. Outro mapaneiro. Lobo, tamén da Cabrera. Esta é unha vaca, da Lima Cabrera tamén. Outro demo. Este é un atenazador de outra aldea por aí, se chama Manzaneda, na Cabrera. Este perdeuse, xa non sale. Este é o mesmo tanto, campanón. Aquí vedes tamén esta careta que se ve con feita con paus, con unha tela, con buratos, que é parecido ao que trouxeron aquí os compañeros. Serra da Arlla, a música, o sonido, as telas. Este outro con a corteza dun chopo. Estas máscaras foron recuperadas hai 2-3 anos, pero o traballo que fixeron de recuperación foi moi exhaustivo e moi ben preparado. Poucas fotos que tiñan dos anos 80 e 70 e o coñecemento da xente maior que é a que alberga todo. Pero foron feitas con este outro personaxe, non sei como le chamaban, a mesma vaca. E logo trouxenvos un pouco de cousas enmascaradas que hai en Galiza que non están dentro do ciclo de Entroido. Non hai moitísimas, pero sí que hai cousas interesantes. Isto é o Irrio Peliqueiro de Castro Caldelas. Sae nos Remedios o día 7 e 8 de setembro. Este é un meco, e isto que ven aquí que é un xigante chamase a pampórniga, que leva un racimo aí de uvas. É un demo, claramente. Tamén sae nos Remedios. En Quiroga, en a Hermida, chamase a aldea, subindo para Cabrera. É moi interesante esta mascarada. A máscara é moi antiga, de madeira. A xente o que lle vai dando... Hai un momento despois do paseo que dá o meco, que se xunta diante da igrexa, na saída da misa, e a xente tiralle monedas, non? E cando elas quere coller, teñe que dar na colleja. Por eso leva aquí detrás, que creo que se mira despois, un farrapo que lle cubre un pouco a nuca. El vai dando co pau, cas xestas e tal, pero está, o meco. Toxo. Sí, toxo. E dá, Estas son as pampórnigas, son dos gigantes. Antigamente me dixeron que eran tamén enmascaradas as pampórnigas. Isto non é entroido, Sin embargo, é unha personaxe moi marcada. Estos chamanse os zamarreiros na mezquita, saen por Reixes e fan un petitorio tamén. Estou seguro que esta careta era de outra forma. Esta é unha careta que compraron, non sei onde, pero bueno, xa ten polo menos 6 ou 7 anos, pintaron un galo aí, non sei, un día inspirado, pero a máscara original non era así. Tamén fan un petitorio de Reixes, van polas casas pedindo cebolas, ten moita ritualidade. Aí está, mira a laranxa, xente lleva a botella, tal. Con toda esta comida o que fan é facerlo unha xuntanza e comen todos xuntos. Toda a aldea, os zamarreiros. Pois un pouco de todo o pueblo participa destas cousas. Pasa que isto sempre van de reenganche. Esta é a Rita. E sae nunha aldea que se chama Chaguazoso, tamén na mezquita. Leva un bebé aquí. Chaguazoso na mezquita ou de Da mezquita, Pilarín? da mezquita.
E vai tamén polas casas pedindo pois comida, e van bebendo, e un home sempre vestido de muller, e leva sempre un bebé, e logo fan tamén un teatrillo. Vai acompañado dun reixes, que lle chaman así. Esta outra Rita de outro ano, tamén leva o bebé e tal. Esta de outro ano anterior aínda. Claro, ainda que non vai enmascarado, sí que representa unha personaxe, un ritual que ten que facer. Estos son os reixes dunha casa que están, pois, van cos panos, levan estos pinchos, e van de casa en casa pois comendo e sobre todo bebendo. Aquí outro rei. Ves como leva unha cesta con ovos, neste caso a Rita. Este é un rei de Cádavos, tamén, por ali preto da mezquita. Levan este ramo engalanado e tamén fai un peditorio pola aldea nun carro, van pedindo tamén unha personaxe. E van no carro tocando e tal. É un peditorio de reixes. Esta é unha que está casi perdida, chamase A Madama e o Peloto, nunha aldea que se chama o Tameirón, na Gudiña. A Madama sempre era unha moza solteira que quería casar, e o Peloto pois era un home da aldea tamén que poñían por ali. O Peloto lle chama porque leva esta bola aquí, esta pelota, e este sae o día 6 de xaneiro pola noite, tamén fai un peditorio e vai pola aldea pedindo. Non ves que le sale aquí cunha cesta dunha casa, pois o que lle deran. Madame Peloto. Isto está casi perdido. Este é o Irrio Peliqueiro, Castro Calderos. E xa está. Bueno, antes de pechar as xornadas de hoxe, un turno de preguntas, se queres preguntar algo, comentar, alguna curiosidade. Ves que para entender o entroido galego hai que abrir o espectro e entendelo no seu contexto temporal. Se traio fotos do entroido, botamos 3 días. Sí, claro, non trouxas do entroido galego, senón estamos aquí esta mañá. Esos pratos a xente se pasa da pelica ao Ikea, non? Iso que se xoga por toda parte. Sí, ás veces con máis sorte que outras, sabes? Pode quedar ben, nese caso queda ben, non pasa nada, non se nota. Pero noutras tirar do plástico e dos chinos é moi recurrente, sí que teño visto moito. Pero tampouco ten nada malo, non? Supoño que dentro de 500 anos estas cousas tamén serán tradicionais. Todo evoluciona. Pero o das máscaras de madeira tamén reinventadas, a lata seguramente non é a lata, todas esas cousas, non? Claro, todo, pois, nalgúna aldea en lugar de coller madeira, pois colleu unha lata e fixolle dos buratos e a raíz de ese, pois, hostia, vou facer unha igual. Pasaron 50 anos e todo o mundo anda con caretas de lata, eso funciona así. De madeira, as que hai nas aldeas que hai talla madeira é que hai un home ou unha serie de persoas que tallan, non é doado tallar isto. Ten un traballo tamén de artesanía. Eu teño comprado unha destas caretas porque é fascinante e non é doado conseguilas. Esta careta que levaste aquí este tío, isto é un traballo de madeira moi importante. Entón, unha lata e facer un par de buratos, pintala e listo. É quiropráctico. É un fenómeno normal, o sea, o cambio de materiais. Sabemos todas as máscaras que temos en Galicia que levan fitas de papel, antes non eran de papel, eran espadana, vegetal, tinguido con remolacha. Depois pasaron ao papel, despois o espumidón, ahora recuperan o tradicional que é o papel. Bueno, claro, vanse... Todas as que has visto, con que ritual, con cal te quedas? Sei que é un pouco difícil decir, pero... O chocalleiro de Benposta, o que estaba, que vos dixen que iba acompañado dun home e tal. Este fai un ritual que non ten, non sei, é moi estrano. El sae da aldea dunha casa que ninguén sabe cal é e fai un movimento por toda a aldea que parece errático. Vai ata un camiño, dá a volta, volve para atrás, vai para outra punta, volve para atrás, non fala con ninguén, non para.
minto, sí que para e fai unha pequena reverencia dentro de algunha casa, sí, pero vai acompañado do guía e vai correndo seguido. Eu teño corrido detrás desta máscara, pero o ritual que fai de movimento de visitar todas as casas, incluso casas onde se sabe que morreu xente, vai ali e visita esa casa, pasa por diante dela e volve, non queda un recucho na aldea para que non pase. Pero non hai un hora, parece un caos, o tío, fum, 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 fum. Primeiro ano que fun, farteime de correr detrás dele e non fixen dúas fotos. Entón aprendín que a xente de ali xa sabe por onde vai pasar, porque leva toda a vida pasando, e quedan os vellos por ali, esos que van pasar por aquí. Entón quedaba con eles e aí o cazaba. Pero é unha máscara que ten un significado moi potente. Quedome, non é que sexa mellor, é distinta, pero sí que a ritualidade que ten é moi diferente, por eso gustame máis. Outros hai máis, pois, cousas que se ven noutros sitios. Todo ese tipo de máscaras que conocimos, Portugal, por aí, teñen ese respeto, porque nos, por exemplo, cando non aldea hai un pues, cando foi o bar, esa zona non tocas. O que decías agora tamén en todos os sitios hai ese respeto. En Portugal, sí, Portugal é a reserva espiritual de Europa. Por eso. Eles respetan moito o loito e tal, sí. Pero ata punto de non facer ese día o que é o ritual ou solamente o pasar por diante desa... Teme pasado que o suspenderon porque morreu algún que formaba parte do convite. Sabes que os caretos, cando chegan a casa se han finado, rezan pola alma do finado. Donde non hai finado interactúan no peditorio. Sí. Ou fan unha danza, ou un baile, senón rezan. Pai noso. E de todo o que levas andado, nalgún sitio as mulleres teñen algún especial protagonismo? Porque vexo que, ainda vendo figuras femininas, normalmente son homes vestidos de muller. Hai algún sitio onde a muller teña un protagonismo especial? O que diras ti... Sí, bueno, no Entroido, en Galicia, as madamas son sí, en Cobres sí. son as protagonistas. Pero non son Cobres, era todo, aí Xosal que lo estudiou, era toda a ría de Vigo, dun lado e do outro. Claro, pero aparte de ese, algún outro... sí que, a ver, co tempo, moitos destos caretos que vimos agora son mulleres que están partilhando a festa, pero que a personaxe sexa muller protagonista, sí que aí non teño visto moito. As madamas é o que máis... E tiñan por qué as madamas e tiñan por qué. Cada vosa mezquita. Sí. Aí teñen solamente unha... O sea, o ritual de reis, pero fixeron exactamente o mesmo, pero súas mulleres. Levanse a varios anos facendo eso. Ten en conta que aquí se perdeu gran parte do significado do ritual. Non é casual que non haxa muller. Hoxe en día, calquera pode ir de cigarrón, por decir algo, mullerón, pero que moitos destes personaxes tiñan que ser non só homes, sino homes solteiros, mozos solteiros, e algúns, como verdura en zonas do norte de Portugal, son confrarías de homes solteiros, sí. de confrarías secretas. Claro, pero eso precisamente preguntaba. E determinadas figuras ten que ser casado novo, ou vello, o sea, eso estaba moi estipulado. Claro, non, por eso pregunto se existía algunha excepción sí, hai. a esa regla. Que ¿no? moitas destas festas, o dos caretos, sobre todo, lle chaman a festa dos mozos. Por eso Mozos solteiros que entran nas casas, trolean tal e cual, e aí nese xogo pode haber aí chicha, non sei como é Os tempo. solteiros faldreaban, e que moitos dos ritos son ritos simbólicos de acoso ao sexo contrario. O seu significado que se pode falar todo día, pero sí, nas madamas son as grandes protagonistas. E as de branco tamén son mulleres, e as de bonito tamén eran mulleres, e as gitanas eran mulleres, pero según o rango de idade do estado civil, tiñas unha categoría ou outra. Alguna pregunta? A raíz de eso comentar que sí que tamén diga moitos eu teño visto moitas fotos donde as mulleres digamos que estaban un pouco na sombra no que era na confección da máscara do traxe e despois as ves posando pues, cos seus fillos ou así na foto pois ainda máis contentos que elas porque foron que lle fixeron a máscara ao fillo para que poida sair. Entón sí que para mí é un papel moi importante. E aparte, moitas veces eran as que recibían o rito oficial. Pero non só aquí, incluso cando falamos algunha vez das mascaradas de bereberes do Atlas, cando sabe o Bilmou, vai ás casas as mulleres. Pero bueno, ese é outro tema, deixaremoslo para outro día. Se non hai ninguna pregunta máis, damos por finalizado as jornadas de hoxe. Convidamos a que veñades mañán a escoitar a Juan Carlos González, Iván González, do Entroido Ribeirao, os alma mater, bueno, pues unha muller fundamental.
Valisé, claro. Pero en este caso Juan Carlos é un dos maiores especialistas en campaíñas. Distinguen se son macho, femia, de que propietarios son, pues, todo. Ese mundo vai nos falar. Despois Rita Blanco, dos Felos de Maceda, e a continuación Maica Rodríguez, dos Troteiros de Bande. Así que, bueno, damos un aplauso a Roberto por traballo.